a miña potencia, que como viviches esas horas, que recordas e que sentiches neses primeiros momentos? Bueno, mira, o 23F naturalmente colleume en casa, como a todos, vendo o cariz que tomaban os acontecementos, o primeiro que fixe elevar a familia, vamos, a miña muller e a miña filla a outro lugar, o cual se demostrou correcto porque coñecimos esas listas onde aparecíamos pues, todos os demócratas de esquerda que hai en Galicia, no meu caso como noutros, pues, con que ten armas, pues, en fin, había un plan realmente de represión sobre persoas significadas, sobre persoas concretas. Unha vez eso, tiña familia nun outro lugar, tamén con familiares a Lancastrelos, pois o que fixen é trasladarme a sede que a tiñamos do meu partido, o Partido Comunista de Galicia, que tiñamos en Travesía de Vigo. Ali xuntámonos uns cuantos militantes, e o primeiro que fixen foi chamar a policía, é dicir, ao comisario de policía de Vigo, que tivo unha resposta, en fin, digamos, desagradable e inquietante, porque el dixo que non tiña unha posición sobre o que estaba pasando, que el estaba a seguir as ordes que lle deran. O sea, o cual realmente era perigoso, ¿no? Chamei logo ao gobernador civil, que tivo unha resposta máis comprometida coa democracia, porque naturalmente máis ben intentou tranquilizarme, decirnos que nada, que eso se iba a controlar, que non iba a pasar nada, etcétera, unha posición bastante comprometida. Logo tamén fun ao concello, falei co alcalde Manolo Soto, vímonos alí e xa na sede notábamos que non éramos tantos os que estábamos ali, uns cuantos. Pero logo a chegar á sede do concello, estábamos soamente Manolo Soto, Francisco González ama Dios, e eu non sei se, perdón se me esquezo de alguén máis, é dicir, e nada, falamos un pouco entre nós, obviamente non tiñamos capacidade de reacción alguna, e logo, pois bueno, seguín, volvín a sede do partido, e finalmente, conforme avanzou a noite, pois xa para casa, porque as noticias se estaban poñendo ben, no sentido de que solamente en Valencia hubera un seguimento da intentona de Tejero, cando tomou o Congreso de Diputados, e parecía que eso, de alguna maneira, existía a inquietude de que fora máis, pero de inmediato non era así, de momento, e logo, claro, naturalmente, con alivio, vimos e escoitamos a intervención de Juan Carlos na televisión contra o golpe, que foi o punto de inflexión. Isto é, digamos, o meu testemunho personal. Como recibiste en ese momento o mensaxe do rei? Parecía que con iso o golpe estaba parado, pero non sei se antes da súa intervención tiñades dúbidas sobre a posición que podía ter Juan Carlos. Home, claro, eso todo o mundo, porque estaba caladiño, como un peto, é dicir, todo o mundo tiña inquietud. Co paso do tempo se descubriu que él tivo seus máis e seus menos con armada e co exército, é dicir, que un pouco en parte foi obviamente responsable, porque se aliñou con eles no sentido crítico hacia o goberno daquel momento da UCD. Pero bueno, na hora da verdade, el deu un golpe ao golpe, é dicir, foi unha sorte de contragolpe, ou si se queres, que se definiu despois de estar bailando nun sentido noutro, se definiu claramente contra o golpe nun momento en que estaban con moitas dúbidas o resto dos capitáns xerais, ¿no?
en outras rexións militares despois da experiencia de Milán del Bosch, ¿no? Da participación de Milán del Bosch co seu tanque na ocupación de Valencia. Por lo tanto, sí, foi un alivio e a monarquía decidiu nese momento pois apostar pola democracia, ¿no? E por que foi un alivio? É porque nós non veíamos posibilidad de movilizar a xente, a poboación. É dicir, ese é o problema. Eu non o veía, e ninguén o veía. Realmente, aí demostrouse que o medo histórico a represión das forzas franquistas xogou na nosa contra. É dicir, a xente se veía vulnerable, incapaz de enfrontarse coas forzas armadas que parecían un primeiro momento que bueno, que eran de alguna maneira simpatizantes co golpe e pensando en que si unirse ou non unirse. E non foi, digamos, unha percepción equivocada, porque logo sabíamos hasta que punto Armada e Milán del Bosch tiñan influencia nas forzas armadas. Había un sector máis radical representado por Milán del Bosch e Tejero, pero o resto das forzas armadas pues, tamén dubidaban moito, ¿no?, do tema do mantenimento da democracia e incluso noutras forzas políticas, aquel goberno misterioso que estaba intentando montar Armada, etcétera, con a participación incluso do PSOE, en fin, que queres que che diga? A situación estuvo, a pelota estuvo moi no ar, ¿no? E poidose parar, bueno, porque polo impuse da democracia, pero sin posibilidad, despois de ternos manifestados tantísimas veces por centenares de miles, non tivemos posibilidad no momento do golpe de salir á rúa. A xente tiña, en definitiva, moito medo. Claro, unha vez vencido o golpe, se produzo esa grande manifestación de 1 millón de persoas, tal, o que fora en Madrid e en outros lugares de España, non unha vez que o susto pasou. Pero o que din todos os que estudian o tema da memoria e da transición é que a memoria, a represión estaba moi viva durante a transición. E os que critican que nos fixemos o que poidemos na transición, pero non o que debimos, é que non teñen nin idea. É dicir, teñen unha incapacidade de empatía, porque polo rural son xente moito máis nova que nós, para entender a correlación de forzas durante a transición. Sobre todo porque, claro, porque as forzas armadas e as forzas policiais seguían sendo franquistas nunha grande medida nas máis altas jerarquías, nunha medida, digamos, mayoritaria, e aí é onde reluce, digamos, a conquistada democrática da democracia que conseguimos, ¿no? Nunhas condicións nunha situación de relación de forzas, en fin, desfavorable desde o punto de vista de quen ten o poder de coacción, que seguían tendo sectores franquistas, e non claramente, por lo menos nese momento, non claramente os sectores franquistas máis aperturistas. Logo, por fortuna, se gañou a batalla e aí pois, os sectores democráticos, digamos, desprendidos do franquismo, xogaron tamén un papel importante. É dicir, que, concluindo, todo o que acumulamos como loita democrática dende a rúa, nese momento non pudo manifestarse públicamente, pero sí conseguiu, digamos, parar o golpe, porque si é verdad que hubo unha memoria temerosa coa represión, hubo tamén nos sectores sociais e políticos que estaban en fronte de nós unha memoria da capacidade
do pobo de loitar e de consolidar a democracia que tanto costara gañar. É dicir, que hubo dúas memorias aí enfrontadas e, sinceramente, a pesar da manifestación de forza que se fixo en Madrid e en Barcelona, gañou, digamos, a memoria democrática, é dicir, a democracia. En 1981 era irreversible esa en España. Ahora, o teñamos tan claro na propia noite do 23F, bueno, os optimistas pensábamos que sí, que poderíamos superar eso, pero as primeiras noticias non abonaban ese optimismo. Logo, todo o que levábamos loitado desde hai tanto tempo pola democracia funcionou definitivamente e quedou arrinconado, minoritario, pois ese sector ultra que quería volver a situación política que existía en España anterior á Constitución de 1978. Sí, un pouco se me contestase, pero sí que era unha dúbida pequeña sobre se en algún momento da noite pensaste en variaste esa posibilidad de facer algún tipo de movilización. En aquel caso, por exemplo, tirando pues, dos traballadores de Citroën ou dos hosteleiros, no, cando había unha masa laboral activa, non, movilizada. Digo porque tamén teño lido comisións aquela noite, pues, por lo que lembro, en concreto, pues, no polo industrial de Barcelona, no centro industrial, aí sí que te estaba preparando, ¿no? Es decir, bueno, se esto vaya máis, se mañá pola mañá hai que defender a democracia, pues mañá se convoca unha folga xeral, manifestacións para o mediodía, que es o cinto vermello de Barcelona. Claro, non sei se en Vigo ou en outros lugares de Galicia chegou a pensarse se queda iso. Sí, sí, no, claro, obviamente, pero estamos falando das horas en que es das horas da noite do 23F. Obviamente a pouco que se abrira a situación iba a haber movilización, sino unha rúa polo menos nas empresas, ¿no? Pero realmente todo dependía de como evolucionase. É dicir, si amanece o día 24 e resulta que, ademais do Congreso de Diputados e a cidade de Valencia están ocupadas tamén pois Madrid e as outras cidades importantes, pois bueno, as posibilidades de movilización serían menos reducidas. Tamén é certo, polo que tú me dis, que tens razón, que sería máis fácil, digamos, unha movilización máis pasiva nas empresas, nas universidades, etc., pero, de todas as maneiras, na rúa, que é onde se teñen que medir as forzas nun momento así, as posibilidades pois son menores, porque se o exército está ocupando, te manifestas, xa non te enfrentas a antidisturbios só, te enfrentas aos propios militares, ¿no? Cando máis vacías. Entón, nese sentido, eu non o veía como posible outra cousa que os que seguíamos aí a pé de obra, pois, o pudiéramos intentar. E, de feito, non foi necesario, porque dende o momento que dende a cúpula do Estado se deu marcha atrás, pois, bueno, a dinámica democrática se impuso, Tejero tuvo que deixar o Congreso de Diputados, igual o Milán del Bosch, etc. Eles simplemente se replegaron, se acabou o problema. Pero se o problema, en vez de ir a menos, como foi, vai a máis, que te digo de verdad que con toda a experiencia que tiñamos acumulada de movilización, tanto nas empresas como nas universidades, como nas rúas, que as nosas posibilidades non eran moi moi grande, a parte de cousas de tipo testimonial que se puderan facer. Xa que se pode ir rematando, antes xa falaxe un pouco de ese goberno de concentración que se puso sobre a mesa. Preguntaba un pouco sobre se crees que até que punto sabemos todo o que pasou o 23F ou ao redor do 23F, eses meses, sobre todo no que se refire a esos outros golpes, non? Eses golpes blandos, esas manobras, non? De certos sectores do poder, de certos poderes, non? Económico, militar e político, para reconducir a transición ou limitar certos dereitos. Bueno, en ese momento, que tamén había unha situación política moi inestable, económica tamén moi inestable, non? Sabemos todo o que pasou
aínda hai cousas que se van saber nos próximos anos? Bueno, eu creo que, bueno, tú como xornalista o sabes mellor que a min, que como investigador da transición, neste caso da transición en Galicia. É dicir, obviamente non o sabemos todos. Algúnas cousas están saíron a luz, para sorpresa de moitos, non? De min tamén, pero todo non. Sobre todo as implicacións do Estado, no Estado e do propio Juan Carlos, etc. En fin, se sabe algo, se desminte moito, pero non se sabe todo, entre outras cousas, porque hai fontes históricas dese momento ás que non se pode acceder todavía por razóns de seguridade nacional, como dixen nos Estados Unidos de América. É dicir, non o sabemos todo, sabemos o resultado, que é o que máis nos importa. E que o único que engadería é o que eso do goberno de concentración presidido por Armada e todo eso, esos son caralladas. Porque a dinámica dun golpe militar non vai por diante dos políticos que poñan aí máis ou menos moderados para gobernar co apoio militar. E esa é a experiencia non solamente, por suposto, en España, que sufrimos o golpe máis grande que se pode sufrir no ano 36, é que a experiencia que estamos vivindo nos diferentes lugares, ¿no? É dicir, os golpes ou retroceden ou van para adiante. Por exemplo, en Bolivia recentemente se fixo retroceder, ¿no? Houve unhas eleccións e gañaron de novo pois a forza democráticamente mayoritaria, que é o partido de Evo Morales, ¿no? Pero está por ver que vai pasar en Myanmar, é dicir, na antigua Birmania, pero non hai punto medio, non? É onde dice, bueno, ahora como se di, damos un golpe para restablecer la democracia. Non, a dinámica dos golpes cando os militares toman os poderes é unha dinámica que acaba sendo represiva se o que tes enfrente son unhas forzas con un pedigrí democrático grande e que con máis ou menos posibilidad van a intentar movilizarse, van a seguir activas, etc. Ou se meten a todos presos ou tú o golpismo pois ten que convivir co seu inimigo. É dicir, non hai punto medio. Eu creo que eso das listas que corrían por aí era de xente vinculada, obviamente, a Brigada Político Social, porque a información que hai nesa lista é solo ni siquiera o Servicio de Información da Guardia Civil ou outros, senón que é a Brigada Político Social que tuvo que dar os datos para facer esas listas, e esos facían as listas que non eran para dar a coñecer públicamente, para coordinar unha actuación que se pretendería en principio, claro, pacífica de prender a unha serie de xente, pero non se sabe a onde teria que chegar, porque todos sabemos que de golpes e de represións en España sabemos moito, e se agora nos queixamos que a memoria franquista está moi presente nas institucións do Estado, nos partidos de dereita, etc., imaginadevos nese momento. É dicir, que os sectores ultras, tanto civis como nas forzas armadas, etc., farían o seu agosto e nos seríamos as víctimas propiciatoria, sin dúbida. Hasta onde chega a represión? Que nos mandan, que nos mandarían son Milán del Bosch e compañía. Non mandarían os políticos que puseran aí nun goberno. Eu creo que é moi difícil botar atrás unha democracia que xa celebrara eleccións, xa aprobara unha constitución, un estatuto de autonomía, e eles, dubido eu que fixeran todo eso para simplemente crear un goberno que convocara eleccións. Moi peligroso era. Por eso acabou fracasando en horas, porque era no contexto de España, con unha dictadura e un golpe militar e unha guerra civil detrás, moi peligroso un golpe. Eso non se sabe como vai a acabar. Por desgracia, podía acabar da peor maneira. Perfecto, Carlos. Pues con esto tengo suficiente.
De acuerdo, amigo. Seguimos en contacto. Claro, un poco Un aperta. contigo, un aperta, Carlos, muchas Hasta gracias. luego.